Oh, que te vas. Benvidos ao Voltas con Pratos, señoras e señores. Estamos aquí unha tarde máis cociñando na televisión de Galicia, cousa que nos encanta, cousa que é a nosa paixón, cociñar, fazer televisión, fazer receitas para todos e todas vos, que, por certo, podedes ver como sempre en @Voltas co Prato e están todas e cada unha das que podemos subir, porque non nos dá tempo subirlas todas. Pero bueno, as que nos dá tempo están aí. E hoxe imos cociñar con dous artistas, xa sabedes que son os máis mellores, como di a xente hoxe en día, é o mellor do mellor. Recibimos con aplauso a Xulio Mato e Begoña Vázquez. Aplauso para eles. Papá. Pensei que salía andando ao final. Termo que decir. Pensaches que ibas a ir andando. No, é que saleu todos os pasos e eu a todo pichi detrás. De repente acelerou como vai ela. Tens que adiantarmo. Termo que decir, vai despacio, que estou fastidiado. No, estou ben. Para que me... Estou ben, pero aceleras? teño reflejo daquela maneira. A medicación. Como estades? Moi ben. Ben. Ante Xulio gañou o Café de Agua. Mal ganado, pero bueno. Mal ganado non. Espera, claro, é que fai moito tempo que non dixo de a señora ou o señor non tiña nin idea. Pódelo dicir, por favor, Eu nunca dixen eso. No. Nunca dixo tal cousa. Nunca dixo tal cousa. Nunca jamás. Nunca Non xamais. lle fan caso. Nunca xamais dixo tal cousa. Non teñen ni idea eles. Que non nós. Non nada. Non temos ni idea, non. Bueno, esta... Que jeta ten que mentir, Esta é moi así. Vale, eu hoxe veño cun documento gráfico increíble. Bueno, que me estás contando? Sí. Trae unha cousa para mostrarvos que vos vai sea, encantar. a camisa? No. Sabedes que estamos no mes de agosto, estoupan as hortas. Están as hortas a todo meter. E outro día fun á casa do meu sogro. Fun á casa do meu sogro. Fuches a boa terra, que fuches a Ourense. No, para, atende. Está todo pavo, Por favor, subide as imaxes, quero que vexades a horta do meu sogro. Bueno, quero que vexades a meu sogro buscándome unha sandía. Ti mira para aí que sandía. Pensei que estaba buscando aquí. Mira para aí que sandía. Mira. Ostras! Esa arrancámosla ese día, 8 kilos e medio. Estaba boa. Espectacular, moi doce, espectacular. Arrancámosla, arrancouna él. Sí, Arrancouna pero esa tú, tuve que sacar porque xa comeríala. abría. Pero atentas a esta que saca ahora, esa sacouna Antonte 10 kilos. Jolín. E teño a foto, Buah, da báscula. Nunha báscula. Puxo así na báscula. Que? Sí. O sea, si queredes presumir das vosas hortas, das hortalizas, do que dea, da igual o que sexa, berenxenas, o que sei, calabacín... Sendíes... O que sexa, pois mandade as vosas fotos, os vosos vídeos, as cabaciñas enormes, o noso teléfono do programa e, ademais, o noso Instagram tamén, vale? Maravilloso. Lle vai ter unhas zanorias. Sí, grandes. Xa as trouxeron ano pasado. Pero tens que poñer unha báscula Sí. tamén. Enorme. Atención, porque se hai imaxes de horta vai o programa de hoxe. A ver que nos trae Rosa de Brión. Son Rosa, veño de Brión, teño moita verdura na horta, en concreto pimentos, xudías, berenjenas, tomates, fajo pimentos rellenos no forno, berenjenas con atún, ensalada de tomates e xudías en tortilla. Quero que os cociñeiros me dean outra opción, mas se pode facer outras cousas. Un bico a André e a Candela, a Hugo e a Romeu, e os meus fillos é un bico. ¡Vámonos! Está a horta que se bota por fora a horta. Bótase por fora de cantidad de cousas que hai. Hai que ter incluso tino porque fai tanta calor que outra cousa que lle pasou ao meu sogro é que se lle queimaron as patacas. Claro. De tanta calor que fai na liña. Bueno, pasou en moitos sitios. Sí, en moitos sitios. Así que hai que... Quedaron pequeniñas as patacas, Sí, Quedaron tamén é como certo, huevos. sí. A guarnición. Pero están boas, seguro. Pero tan rica, riquísima. Entón, hai hortas para enterrar por Galicia. Moitísimas hortas. Despois contaremos cousiñas, pero hai absolutamente todo. E hai conservas e botes. Dase de todo. Dase de todo. Atención ao que trouxo Begoña. Begoña Vázquez. Que tes por aí? No, que llevar facer a nosa convidada? E que tes aí? Mira, que é iso? Mira, un pouco de todo o que fago eu. Bueno, collín así as cousas un poquinho mellor máis raras que tal. Bueno, tamén trouxen outras normales. Mandarinas, aí? Sí. Hai de todo, Todo se pode conservar. Sí. É unha maravilla, porque tú na alacena podes ter para todo o ano. E a horta dá un montón. Sí, os hace. Entón, solamente son ao mellor 3 ou 4 días de traballo e... Pero vos. Ahora que está cara a cousa, hai que guardar. Porque o que jarda Sempre ten. e a forrar Non sei o que. sempre foi bo.
bueno, non sabía. Sempre foi bo. O que jarda sempre ten a forrar, sempre foi bo. Non, é unha canción de trixadura. Vale. Vale, que vas facer? Voulle facer unhos tallaríns, neste caso, tú sabes que sempre facemos moito as cousas con tomate seco. Sí. Pois eu voulle enseñar á xente como se faría un tomate seco. Pero como se conservaría, dis? Como se conservaría? Por qué? Porque normalmente o que facemos é facer mermeladas ou facer salsa ou facer un triturado, conservalo ou incluso enteiros. Neste caso vamos a aprender un pouco como se faría un tomate seco. Que guai, gústame a idea de mostrar Moi fácil. a xente como se conservan as cousas. É moi rico porque colle moitísimo umami que lle encanta esta palabra, Xulio. A min, non podo con ela. A min, Sabor. A min gusta moito o caseiro, Sabor, e as conservas tamén che encantan, é verdade. Encántame. Pois Teño ganas de probar unhas guindas que ten aí. Begoña ten moitísimas cousas da horta e conservas, e Xulio Mato con todo o que ten da horta que vai facer. Pois eu non teño demasiado da horta, pero Non vou facer tes un tanto como pastel. Begoña. Vou facer un pastel, pero non un pastel como estamos a feito, non un pastel así destes que parece un quiche. Non, vamos a facer un pastel. Un Que señor vai estar- pastel. Un señor pastel. Bueno, señor pastel. Bueno. Un pastelín. Vamos a facer un pastelín. Ah, no. Pero vai ter toda esta verdura dentro. Vai ter lombarda, vai ter brécol, vai ter pemento, zanahoria, cebola, e despois vamos a meter, para que non sea todo tan, vamos a meter un pouco touciño. Pero moi ben, vamos a facer unha masa cremada. Vas a facer ti? Vale, Sí, vale. vamos a facer e vai ser un pouquiño o soporte Que guai. do pastel. É moi rico. Gústame moito a idea deste programa, así que, señoras e señores, teñen prohibidísimo cambiar de canle agora mesmo, e teñen que quedar na televisión de Galicia, cociñamos a horta de Galicia. No voltas co prato, imos con Xulio Mato. Veña, vamos para lá. Tómalo. Esta canción puxémosla tantas veces. Me entretengo. Pero é como as conservas, non pasa de moda, Non pasa de moda, exactamente. Vale, Jules, veña. Mira, vamos prender o lume primeiro. Un pouquiño de allo. Mira, un par de dentes de allo, unha Hai un pouco de ceboliña, caña. despois vamos a botar uns 200 gramos de brócoli, uns 200 de lombarda, e despois un pemento vermello e un par de zanahorias. Vale? O sea, Vai estar, pero valo brasear ou que llevar? Sí, vamos a saltear todo, porque non, claro. E despois, unha vez que teñamos ese salteado, é o que vai, eso é o que vai ir... Mira, que piel máis dura ten este allo. Sí. É o que vai ir no recheo do pastel. Teño unha pregunta, eso de saltealo, brasealo, claro, potencialle moito sabor despois para metelo aí, non? Bueno, para sobre rematar o todo, pastel. no, máis que nada, porque senón non se nos vai cociñar. Necesitamos Pero non lle cociñar dá- antes. non lle dá un punto de sabor? Claro, que Vale, vale. tamén podemos escocer, pero non é a verdura propia para eso. Nada, entón, mira, Non lle gusta cortamos- nin a Jaime. Nin a Jaime. Jaime hai moito que non falamos con el. Sí, despois faremos con el. Mira unha cousa, cando a túa horta, a que tes ficticia na túa cabeza, Sí. cando dá de máis, Eu non teño horta, cañote. por eso digo ficticia que Pero tes na cabeza. encántame... Claro. Claro. Encántame facer conservas. Que Eu, como non conservas? teño Que horta- te gusta conservar? A min, pois Sí. mira, gustame moito conservar a froita, pero tamén me gusta moito conservar a verdura. Gústame ter sempre algunhas xudías en conserva, gústame ter tomates, como ben dixo... Como Os tomates molan, Claro, gústame os tomates incluso en un escabeche un poquinho doce. que rico. Está moi guai. É que eu son moito máis Ti eres moi conserveiro. E despois en aceite sí que conservo o bonito. Eso sí que está, pero bueno, bonito, conservar o bonito casi debía ser unha religión. Casi debía ser Pero eu obrigatorio. conservo diferente a moita xente, porque eu Por qué? meto no bote en cru. En cru? Sí, hai moita xente que o coce primeiro e eu meto en cru. O que pasa é que despois o meu baño de María é moito máis largo, claro. Aí vai. Es un día temos que recordar, O de conservar o bonito en cru, Pero cociñar, ademais, facer hoxe estamos cas verduras, eu teño un momento de curiosidade. un programa de conservas. Porque eu non sei facer o tomate ese, Pois mira, voute deixar cortando verduras, porque ti como eres curioso, vou ir eu velo, vale? Veña, deixámoslo, Xulio. Vamos con Begoña. Cualquier verdura, Isto é casi o combo, está aí. cualquier verdura. Chamade a este home para que suba un mercenario. Atención, ainda non o dixen. Chamádenos 881-365536. Teléfono, iba a decir programa. Teléfono do programa a voltas co prato de Televisión de Galicia. Para que? Para falar con nós e para contarnos que facedes co verdura. Como os conservades? Xa, sabedes facer tomate seco? Non, pois Begoña sí, Begoña. Sí, moi fácil, moi fácil. moi fácil. Unha cousa super repartimos sinxela. cartos, Non valen todos os tomates. Vale, eso Chan, para chan. empezar. Non pode ser un tomate moi grande con moita auga. Chan, chan. Por qué? Porque o que nos pasa é que é imposible deshidratalo casi, e non nos vai quedar guai. Entonces eu aquí o 4 cantos, un tomate rastrero, tamén nos vai moi ben. Hai tomate rastrero. Un tomate pera, tamén nos vai moi ben, sí. O rastrero é un tomate, se tú non sabes, todas as salsas de
que se fan de comerciales, Sí. se usa o rastrero. Porque é o máis fácil para cultivar. Porque é rastrero tamén. Porque aguanta moito a ruín. humedad, aunque non hai que estaquealo. Que? Tú xa sei que pouco faz. Que é estaquealo? Estaquealo é poñerlle unha estaca. Bo. Madre Vale, mía. ben. Madre mía. Que sería, Nos chamamos Bueno, estaquiñas. como facemos? Aquí, ao mellor en Galicia, hai moita humedad, vale? Claro. Pero aí na zona de Zaragoza e na zona destas, o que se fai moitas veces é secalos nos tellados, vale? Tendino. Téndenos nunhas tablas de madeira, Sí. vanos a preparar igual que a nós, pero déixanos a sol. Por qué? Porque hai moitos máis días de sol que hai que en Galicia. Hai que moitas veces en Galicia hai máis humedade, entón podes nos estropear. Nós que vamos facer ao forno, moi sinxelo. E que vamos a botar un pouco, o que nos interesa é que nos quede casi seco, vale? Coa sal. Son semisecos. Coa sal. Entón vamos a botar, engadirlle un pouquiño de sal, vamos ter que ir ao carromático. O que nos guste aquí, por exemplo, albahaca, gustanos albahaca. Eu, por exemplo, vou usar tomillo romeo e un pouquiño de allo. Entón, aquí o que facemos é, cortamos así unha cabeza de allo, aí, botámoslos así. Cuidado con esto. Cuidado con esto. Que se vai queimar. Mira, Queres que cho apague, Bego? Mira. baixe o lume, pero apagarlo non. Aí, así. Ver, botelle así a cabeciña de allo por aí por medio, mira, esta é miña. A ver, esa. Toma, colle. Así vai quedar. Podo abrila? Podes abrila, sí. Así vai quedar. A ver se podemos ver ben. Oh, mira. Mira que chula queda. Mira, A temos ver se así. podemos ver ben porque queda moi chula, É moi chula. Mira, mira, mira. É rica, porque isto é riquísimo. Eso, simplemente con un pouquiño que de ben mozzarella mula, queda espectacular. Podo levala para a casa? No. Queres ir ao carromático logo? Quero ir ao carromático. Pois veña, É que é vamos como se foran meus fillos, ao carromático con Begoña Vázquez. Dou voltas co prato. Veña, vamos. Vamos alá. Vale, Romeu. Romeo e Tomiño, nada máis, non quer nada máis do noso carromático. Tá, bravo. Carro das ervas. Vamos alá. Aí. Está sou. Isto cambia o sabor de todo. Claro. A ver. Xa solamente facelas así, un pouquiño así. Veña, vamos para Vamos para lá. Collede as ervas que vos gusten, as ervas máis Exacto. saborosas, as que teñades Mira, pola casa. a min esta encántame, que cheira a limón. Tomillo limoeiro. O ule moi ben, Esta é unha pasada, Sabes a mí que ule? encanta, me Non é encanta. broma, Un pouco a Nenuco, a colonia Nenuco. Por o limón, Sí, será, por o mellor, limón, claro, verdad? pode Ule ser. como un pouco a colonia Nenuco, sí? Bueno. Qué maravilla. Bueno, home, un pouquiño, arreo, se pode dicir nada. Vamos tampouco. alá, poñémoslle así o romeo e o tomillo así, para que colla o sabor. E despois, aquí o que hai é que non se pode pasar de 100 grados. Entonces, Vale. normalmente nos vamos a poñer entre 80 e 90 grados. Vou chamar Vale. a convidada para que vexe isto, vale? Vale. Antes de ir ao forno, vamos a recibir cun fortísimo aplauso, señoras e señores, a Rosa de Brión. Un aplauso para ela. Por aquí, Rosa, por favor. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Ben, Ben. sí. Arrímate aquí a Begoña, por favor. Rosa de Brión vai recibir hoxe dúas receitas con cosas da horta, porque temos as hortas petás. Están petadas as hortas. Están. E Begoña vai facer unha cousa moi curiosa que é deshidratar os Mira, tomates. vouche facer isto. E por vamos Tomate facer seco. unha pasta con este tomate seco. Mar verduriñas e vamos facer unha especie de carbonara, porque lle vamos a engadir xema de ovo que vamos a cociñar a baño María e despois ca verduriña que vamos a saltear da horta. A ver que che parece. Vale. Entón, os tomates aos que lle botaches o romeu e o botaches o sal... Vamos ao forno 2 horas. Depende do grande que sea o tomate, vale? Sí. Entón, neste caso, vamos a poñer 2 horas. Ábrelle Depois vámolo mirando. o forno aí, Rosa, fai favor. Vámolo mirando. Cando vamos vendo que xa non ten casi auga, vaise sumindo, é cando xa o podemos fazer a conserva. Que curioso. E na conserva é simplemente cando teñamos así sequiño, como está este, ves que este xa está seco, Sí. metémolo en aceite. Vale, poñémolo en aceite e poñémolo a baño María. Simplemente. Simplemente. Metémolo en aceite, Sí. dentro dun tarro e ao baño de María. Exactamente. E agora, non sei se te gustan os tallarins. A ti gustan os tallarins? Sí. Pois vamos alá, vamos a cocer esta pasta fresca. Sempre o que indica o fabricante. Auga e sal, non lle fai falta máis nada. Para cocelo. Aí. E listo. Mallao, Vaya, agora vou Vaya. picar a verduriña. Non sei se che gusta de todo, gustache de todo da verdura. Mais ou menos. Cal non che gusta? Que chan yo voto, Cal non che gusta?
Hai algunha? No. No. Estas gustanche todas? Sí. Seguro, Rosa? Sí, ó. Sí? Vale. Neste caso vamos usar unha ceboleta tenra, un pemento verde, un pemento roxo e unha cabaciña. E por vámoslo terminar co tomatiño que temos seco. Deixamos a Bego que está picando as súas verduras e imos ver a receita de Xulio Mato. Veña, vamos a ver. Bueno, moi boa, Bego. Rosa, benvida. A ver. Vamos a ver, eu teño toda esta verdura, mira o que teño aquí. Bo. A ver se te gusta esta. Porque isto vai ser outra. Mira, aquí temos lombarda, Col lombarda, tes cenoria, tes Pemento vermello. que Cebola, máis? allo. Cebola, allo, brócoli. Brócoli e na Boa, máis. boa. Mira, estámoslo soltando así Que a Raúl- fuego fuerte, eh? A fuego fuerte tapámoslo para que nos axude a acelerar un poquinho a cocción. Atención, ¿vale? espera, que aquí ven a pregunta. Destas gustanche todas, Rosa? Cal non che gusta? Hai un que non lle gusta. No, igual hai varias. Cal non Hai che varias gusta? que non che gustan. No. A lombarda. A lombarda. Pero bueno, non sabe a lombarda esta, eh? No, esta é unha lombarda non lombarda. Esta é unha lombarda de mentira. Bueno, a ver se usa. Ti dai unha oportunidade. A ver, ti proba, a ver. Mira, A ahora ver. está bastante fuerte xa está empezando a pochar, vámoslo baixar un pouco. Tapamos. E agora que vamos facer é unha masa crevada, porque vou facer un pastel aquí neste molde, no típico molde que temos pola casa, vale? E vamos a facer un pastel. Vamos a facer unha masa, mira, 400 de fariña para 200 de manteiga. E aquí xa lle mandamos un chisquiño de sal. Despois, unha vez que teñamos todo desfeito, vai levar un ovo tamén e unha culler de auga. Só, vale? Temos unha masiña, xa verás que rápido se fai. Claro, en calquera caso, si... Por exemplo, a Rosa a col lombarda non lle fai moito chiste, pero Eso podes había que cambiar, Podes cambiar por o Podes que queiras, claro. por un repolo, por unha coliflor, por o que queiras. que tampouco lle gustará, pero... Tampouco lle pero neste gusta. caso... A única que non é a con lombarda. Que puntería, Outra sí. Fuches ao tiro, fuches Que moi ben, puntería. sí. Baixa un Bueno, poquinho, en señor. calquera caso, poderías... A canto queres que o poña? Pono no 4, así que ahora que se poche un pouco, mentras facemos a... Porque esta masa hai que facela e deixala unha oriña na nevera. Nós non vamos meter, entón vai non ser un poquinho peor de traballar, vale? Se deixamos unha oriña na nevera, traballase super fácil. E ti tes horta? Teño. Tes horta. E cales son as verduras que máis che gustan? A hora Bueno. de cociñar, por exemplo. As xudías, os pimentos, Ah, pimentos. a lechuga. Ai, que rica a leituga. Sí. Buah, como se nota a cande da casa, a leituga. Buah. A leituga e o tomate, iso é... Sí, tomates O mellor do mellor, Tamén. O mellor do mellor. E algunha As vez... berenjenas, As berenxenas están moi boas, Moi boas. ao forno tamén O están forno, moi verdad, ricas. quedan así, desfeitiñas. Oh, que gusto dan. E faz algunha vez pastel? Fíxate algunha vez así un pastel... No. No? Non faz? Pois xa verás, pois cando tes así moita verdura, e sobre todo a que estéis aí un poquinho máis fea e tal, métela aquí dentro do pastel e xa verás que maravilla. Eu penso que che vai gustar, eh? Bueno, pese a lombarda. Pese a lombarda. Entón, dixeches que eso, que é así un pouquiño complicado traballar, pero... Mira, unha vez que temos todo ben ligadiño, xa tapámosla, metémosla unha oriña na nevera para que este fría, para que refría a manteiga, e nos moito máis fácil de traballar. Pero bueno, vamos a intentar facer así a temperatura ambiente, vale? Vale. Sobre todo porque temos que estirala. Amasar a masa se ven, pero temos que estirala. Mira, ahora faltanos aquí ese groliño de agua que dixemos que íbamos botar. Teño aquí unha botelliña, que non me acordo de poñela. Vai botar un nada, Mentras prepara a masa, pregunta para a nosa convidada. Rosa, se tiveras que escoller unha, vendo que unha leva col lombarda e outra non, cal das dúas levarías para a casa? Non sei. Tería que probar primeiro. Bueno, xa un avance. Polo menos... Pero Polo menos levar- dale a oportunidade. Dale a oportunidade, Eso. dale a Levar, oportunidade. non sei. Podía levar as dúas. Bueno, polo menos estás dando oportunidades, está moi ben. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamamos, te vale? Vale. Un aplauso para Rosa de Brión, que está con Chao. nos na Voltas co Prato Televisión de Galicia. Tedes unha horta desas que dá Gloria Vela. Sodes do que gardades ou andades repartindo por aí excedente a familia e amigos. Pois contareivos que formades parte dun importantísimo colectivo. Entre todos facedes que sexamos a comunidade con máis hortas familiares e de autoconsumo de todo o Estado. Sí, galegos e galegas de a pé, que dedicamos máis de 29.000 hectáreas do país a botar as nosas patacas, pementos ou tomates. E sexa por tradición ou por aforrar uns cartiños, esta xogada sempre é boa idea. Cal é o problema? Pois cando chegan, veñen todas xuntas. Así que o noso deber é lembrarvos a importancia das conservas caseiras en todas as súas versións. Hai que embotar, conxelar ou agasallar. Aproveitad a riqueza que sementamos entre todos e así medrará o sabor das vosas cociñas. Parabéns, porque
nisto tamén somos os mellores, é así. E como non, mandade fotos e absolutamente de todo a @voltascoprato porque queremos saber, wow, como tedes as hortas. Imos presumir delas, prometido. Imos con Begoña Vázquez. Venga, poñerémolas no programa, de feito, Bego? Podemos poñer no programa as fotos das hortas da xente. Sí, pois está moi guai. Que nos mandaden. Eu xa sabes que fago un tipo de cultivo, eu fago un tipo de cultivo que é diferente, que é un cultivo salvaje. É un cultivo salvaje porque non saco ervas, non teño tempo. Non sacas nada dela. Nada, isa é o que salga, pa diante. Non hai tempo, a miña vida é así. Tedes Se algunha alguén me quere curiosidade? axudar, Tedes algunha curiosidade na horta? Tedes, eu que sei, unha berenxena estratosférica. Mandade unha foto ou gravade un vídeo. E nós poñémolo no programa. unhas cebolas enormes. Cebolas unhas enormes. cenorias de campeonato. Cenorias das boas. Ou cenorias destas das minis, que tamén son moi curiosas. Unha cabaza gigante. Cabazas gigantes. Está Todo, guai. absolutamente todo pode chegar ao noso Instagram e pode sair na pantalla e nas pantallas da xente que está vendo o programa nas casas. Así que, por favor, enviade toda a información. Sabes que xa acabou o sorteo que tiñamos activo, Como? Dende xa acabou o sorteo que tiñamos activo. Espera, Eu tiña o espera. sorteo. Pois xa Levamos está. unha semana coa matraca do sorteo de Begoña Vázquez para dar no seu restaurante unha comida, unha cea para 2 persoas totalmente gratis. Dende xa, E xa, xa. pero Tedes o gañador en redes. nas túas redes. Vale, Miguel. nós tamén llevamos dar... Pon o gañador. Ah, vale. Miguel, Fai o teu traballo. a ver, fala con marido, así en directo. Fai o teu traballo, pon o gañador. Nós podemos compartir... Nós podemos compartilo nas redes... Podedes compartirlo. Perfecto. Que bonito traballar con marido, Begoña. A veces, outras non. sabía que ia dicir algo así, A Vamos. veces. Más mítica. Bueno, Vamos veña, alá, mira, vamos a sacar. explica. Teño a pasta xa cocida. Ajá. Vale, engadiño un pouquiño de aceite para que quedara... para que non se me vaya a pegar, vale? Que como vou a cocer a mesma auguiña que teño aí, vou a facer as xemas, vale? Así a baño María. Que fixeches? Que fixen? Fixen do revés. Dime conte eu tamén cando estabas votando. Pero non podeches avisar. No, porque me din Antes. conta no momento, Non pasa nada, mira, recuperámola rapidamente. 4 Aí. xemas ao baño de María vai facer, vale? 4 non vou facer algo máis porque me pasei ca pasta. Vale. Entón vou facer algunha máis. Vas facer 5 xemas? Sí. 6? Sí. 5? Creo que 7 hai en total. 4, 5, 6, 7. Ah, vale, vale. Remexei. Tes algo para darlle voltas? Home, a ver, xa... Doulle, sí, Así, pero... levanta un pouco, fai así. non escaches a vitrocerámica que é boísima. Coña, mira. Veña, moi ben, moi ben. Aí van as verduras, moi ben. Ostras, ni na moviches. Está calada. Indo por riba. É que teño medo de... Mira. Bueno, aquí botaches. Aí botei. Pemento. Exacto. Calabacín. Verde roxo, Non. cabaciña... Sí, cabaciña, perdón. E un pouquiño de ceboleta. Vale. Vale. Tes absolutamente todo aquí, Galicia. Teño de todo, sí. Tes toda Entón, a agora o que horta. vamos a facer? Vamos poñer así. Vamos a cociñar. Así é como se faría unha carbonara. Vale, Ajá. mira, temos aquí a grasiña. Ai, que non quer ir. Esta maldita. Que manía me ten. A ver, esto vamos a explicar. Aquí normalmente, tradicionalmente, faise mala carbonara. Porque se tira de nata. Exactamente. Faise Carbonata. carbonata, non se debe facer. A Non ver, se debe facer. non O se debe facer. italiano e a italiana media non lle gusta que Non lle fagamos. gusta que fagamos isto. No. Que nos gusta a xente. Hai xente que lle gusta. Está ben. Por que Claro. non? A ver, Podemos chamar carbonata. carbonata. Pero non carbonara. Non carbonara, non. Vale. Entonces, mira, vamos a poñemos así, e ves que se vai cantando xa a grasiña. Sí. Entón vamos a... botas de toda, Ca así. grasa esa, vamos a montar as xemas. Ah, vale. A grasa do guanchado. Vego, esto... Tú tranquilo que xa sabes. Aí, déxeme a min, trae. Isto sí que sabe facelo, remexer. Sí, toma. remexer, sí. Aí. O de darlle as Mira, voltas. esta salsa faise nun momento, mira. Xa a temos lista, ves? Ajá. E agora, se non hai guanchale, tociño entrefebrado, un pouquiño de xamón tamén lle podríamos botar. Vale. Vale. Admite Como moitas ula. cousas. E agora o que vamos facer é botarlle este queixo que temos relado, que é un queixo de arzúa, curado, e agora vamos a facer unha cousa. Bótame un pouquiño de pimenta. Isto pode- Que sabes que ten que levar pimenta negra. Podo vos asegurar que E está queda buenísimo riquísimo. isto, porque E me agora, encanta. mira, vou meter... Para. Bota un Onde pouco. queres? Bota un pouco. Aquí? Oh, mira, na auga non, que non... Ei, para! Broma. Era broma, mami. Pode botar un pouquiño máis.
Aquí entero. Así o máis. Mira, esta salsa é que molla a pasta, pero mira, agora collemos un pouquiño de agua de cocción e facemoslle así. Ves? Ese é o truco. Aí está. Ves que facemos xa un pouquiño máis de salsiña? Sí. Movémoslo un pouquiño máis, así. Aí. E agora vamos botar este guanchale, botámoslo aquí. Pero é guanchale ou touciño interfebrado? É guanchale, vale. neste caso fixemos con guanchale, pero se non temos podemos usar outra cousa. Seguimos remexendo, cociñamos para que se nos cociñen as xemas. Aí, e agora xa teríamos isto listo. Moi ben, por vou te deixar aquí remexendo Begoña e vou marchar con don Xulio Mato. Parece che ben? Voulle botar a verdura e o tomate. Perfecto. Verdura e tomate para ali dentro. Sí. E nos marchamos con Xulio Mato, home do pastel. Pois aquí Da horta. ando facendo números ca masiña. Ves como che dixen? Seguía, o sea, estaba ca masa hai un cacho e sigues aquí. No, claro, porque estou estirando. No, pero parece ben. No, pero me refiero, ves, é moito máis quebradiza, se tiveramos Sí. un poquinho da nevera, estaría un poquinho máis, xa, un poquinho máis elástica. É que se non é Entón, perigosa, non? Claro, vamos con cuidado de non nos mancar. De non liala. De non liala, claro, mira. Claro, que lle estás facendo as paredes. Claro, ainda que nos rompa non pasa nada, porque mira, esta rompeu, ves? Pero unimos, enseguida nos fai corpo. Vale. Entón, mira, xa temos o fondo, non sei se se ve, Sí. o fondo e o lateral. E deixamos un poquinho aquí por riba para que nos axude despois a pa cerrar. Eso é. Pero vale pechar de todo. Vamos a Por pechar de riba. todo, sí, Vale, vai quedar como un... Como un pastel, como un pastel. Sí, como lle chaman. Fa un pateo francés así, como se chama... Sí, Vego, como se chama? O paté dos franceses, vego como se chama? O paté que é así parecido a estudiar. Paté cruté. Ancrut. Ele dixo cruté e ti ancrut. No, pero é ancrut, en corteza, sí. Ancrut, acordaste que é francés? Sí, Mbappé. Sabes, ó. Bueno, pois mira, vamos collendo así, os pouquiños, e vamos facendo primeiro a base, despois os dos laterales. Bueno, se hai alguén que se son artista desto, tamén o fai todo de vez, mete o saco. Iso fai, o sea, a xente que sabe dá o feito así todo de vez. Hai xente que son as... Bego igual é capaz, que Bego é un artista das Coa masas, masas sabes? con que se lle dan. Bueno, mira, aquí temos xa a verdura toda pochadiña. Vale, Moita sustancia aí, vale. Entón, agora vamos a seguir estirando, que me están metendo presión xa por aquí. Presión e presa, non? Sí. As dúas cousas. Presión e presa. Sí. Mira, aí, esta xa está empezando a estar quente, van a botar 5 lonchiñas de touciño. Eu? Sí, home, claro, ti. Confiamos todos en ti, confía todo Galicia en ti. Home, claro. Una. Non importa que este fría ainda, Pero boto che canto, dixetes? 5. 5. Podemos botar todo Dúas. o touciño que queiramos. Tres. Vamos a botar 5, que eu penso que chega. Mira como toco, mira. Sin Mira miedo, como toco, Sin medo a morrer, Como se fora Xulio Mato, Sin medo a morrer. Mira, Galicia. Outra máis, Xulio, que pasa que non me entra. Sí, mira, sí que te entra. Bueno, sí. Aí está, damos É que a un mí non poquinho me... de caña. A mí gustame que E xa está, as mira, cousas... vouche explicar, porque senón non me vai dar tempo de facelo Sí. todo. Vamos a imaginar que xa ten a outra parede, vale? Vale. Harías eso aí. Entón, mira, vamos a ir botando capas. Traemos isto para aquí. Entón vamos a facer da seguinte maneira. Con a culler. Estalle costando encontrar as cousas, andas desubicado, No, porque pensei que tiña máis tempo. No, Mira, tes. entón vamos collendo e vamos botando e vamos presionando un poquinho hacia Vale. baixo. Mira, canta verdura metemos dentro deste pasteliño, Que bonito é a cor da col lombarda rosa. Preciosa col lombarda rosa. Ten un aspecto maravilloso, Mira, normalmente estamos afeitos a comer a cocida tamén, que non é rica, ou encurtida, que a mí sí que me gusta, A encurtida é moi típica, É moi típica, pero xa está. Non nos queres máis. Nada, xa está, simplemente un pasadiño para cociñarlo un pouco. Mira como fai ele, E traémolo para aquí. Eso, é para darlle un toque. Mira, entón agora vamos cubrir isto. Oh! Sustancias, claro. Claro, sustancia. Isto podemos facer as capas que queiramos. Claro, Podemos que- incluso intercalar queixo. Isto, como te dixo que era, levaba a col martí, touciño interfebrado. No, touciño xa tiña pensado. Non contaba co que non lle gustara a col. Pero bueno, igual así, salteadiña cambia, Entón, mira, o mismo, volvemos a presionar para evitar que nos quede aire polo medio, vale? Vaya capazas. Ahora outra capa de verdura. E Queres despois- outra capa de sí, touciño? bota aí o touciño. Vamos así- aí, outra capa así de facemos un touciño. pouco máis de... Demos un pouco máis de Así sustancia. disimulamos un pouco máis a lombarda. Sí, porque- home, sí. Ti tapa a lombarda a pobre de Rosa, que non vai a ser que lle sepa moito. Aí está. Xa as boto todas, ou? Sí. Queimeime. Bueno, que te vas queimar. Oye, Rosa, por favor, vente para aquí, xa, vente con nós. Un aplauso para Rosa de Brión, veña. A ver, Rosa, mira, estou facendo un pouco máis de touciño para que... Para disimular a... para disimular a col lombarda. Pero iso é cousa miña,
Sí. Non penses que foi cousa de Xulia, Xa verás como cambia a col cando está así salteadiña, Pégate aquí a Xulia, Mira, pégate aí. vamos poñer xa a última capa tamén, o touciño simplemente un poquinho pasado por a sartén, porque este, a ver, se fora un touciño cru, habría que cociñalo de todo, pero este, como xa está cocido e afumado, pois Mais aproveitámonos. ese vale rematar no forno, sei que... Ainda vai ir ao forno, sí, Claro. pero no forno vais a nos cociñar sobre todo a parte exterior. Entón, o que é interesante É que xa estea o que vai feito. dentro que este todo cociñado, que igual lle damos un puntiño máis de cocción, pero ten que estar cociñado, pois senón. E agora vamos a poñer a tapa, a ver como nos vai, porque, repito, o estar a temperatura ambiente non é moi boa de traballar. Quero lle recordar á xente que isto vai ir ao forno 45 minutos e evidentemente temos maxia televisiva. Claro. Neste momento temos maxia, da que nos gusta a Boa falta nós, fai. para que se lle coza. Porque senón, non iba a ser, non, Xulio? Xa verás que bonito queda, Queda bonita. Queda moi bonito, sí. Queda moi bonito, e o bo que ten o forno, que eu xa sabes que teño moi pouca destreza nestas elaboracións, o forno arregla todo. Arranxa todo. É unha maravilla. Perfecto, que te pases con el, Home, claro. pero se non, Mira, vamos, arranxa mira. todo. Voulle poñer a tapa, pintalo o cobo e metelo. Nada máis. Moi ben. Digo, por se tens que mirar algo que Sí, vamos a ir con Begoña. Que maneira de botarnos. Vamos ver de Begoña, veña, vamos para lá. Bueno, mira, Atención, teño aquí a Atención, que vades ver salsiña aquí. xa. E vamos a engadir... É que teño moito espagueti, moito tallarín. Vamos a ir engadindo. Así. Buah, Está mellor Begoña. facelo xusto no momento que sale a pasta. Temos dúas potas, pero hoxe como tiña aquí esta pouca cociña, entón, Guau, Begoña. así, entón vamos a dar unhas voltiñas. Mira, vamos mollando, e vou coller os dous tenedores ao lado. Así, vámoslo mollando. E ves como vai quedando. Así. É que, moi ben, Jaime. É que iso é o que produce na miña cabeza agora mesmo ver iso que está facendo Begoña. Ala, vamos a emplatar. Begoña, apartou. Mandaronme emplatar, dixeronme, sí, emplata. é que- Emplato. Aí, Pois, señoras e señores, vendo esta maravilla que está facendo Begoña Vázquez, o único que podemos dar é un super aplauso Gracias. á cociñeira do Ríos. Imos con Xulio Mato, veña. Xulio Mato. Mira como aproveitei o tempo, Mira, entrou a sair do forno despois de 45 minutos, máis ou 45 menos. minutos. E mira o que temos. A cantos Mira graus? que- A 180, 190. 180, 190. Vale, entón agora vamos cortar. E atención ao que sai de aí. E mira que maravilla. Aí vai. Tachán Mira a que isto, tachán. Pau. Ah, que quere... Mira a lombarda que bonita queda, E o touciño tamén. Podemos ir facer a O touciño salsiña que tamén. queiramos, con calquera, imos quedar de maravilla. Señoras e señores, Aí está. un super aplauso tamén para a coleta de Saídres. Xulio Mato. Pero algo vai me quedar, Espectacular. E nós vamos Queda, ir queda. probar, se che parece. Bueno, Parece ben? é bueno. Por veña, Proba con imos cariño a probar lombarda, coa nosa convidada, a ver que lle parece a Rosa de Brión aí á esquerda, no cabeceiro da mesa. Aquí. Proba con cariño a lombarda, Toda Galicia pendente de Rosa de Brión. Que facemos coas verduras que nos sobran da horta? Pois mirade, un pastel, uns tallarins, De o que lombarda. queirades. Tedes absolutamente de todo. Nós, mentras tanto, repartimos cartiños, porque somos así. Imos ir a Pamplona. Creo que é de Ferrol, pero imos ir a Pamplona. Luis Manuel, que tal? Boa tarde. Boa tarde, que faz cañotas? No, que faz ti en Pamplona? Digo eu. Pois traballar, cousa que outros non fan. Aí traballan somos Xulio e Begoña. Bueno, con árame. razón, que razón ten? Ben, A Pamplona vamos a 100. Bueno, pois os 50 euros vou dar á seguinte chamada. Ah, de eso nada, de eso nada, nada. ten toda Que razón. debemos facer? Veña, Luis Manuel, vamos ir polos 50 euriños. Xa sabes que é unha pregunta, 3 posibles respostas, unha é correcta. Levantamos a pregunta. Vamos alá. Cal destas verduras non é desta temporada? A. Grelos. B. Pementos. C. Tomates. A ver, vou facer unha cousa primeiro. Sí. Probade os pementos do Couto, zona Ferrolterra. Pero a verdura que non é de temporada son os grelos. Moi ben. Pero como moi ben? Hai que No, no, resolver. eu estou co do couto aí. Marcamos grelos, resolvemos. Correcto, un aplauso, ole si. Graciña. Bueno, pois aí, che, Luis Manuel, cando queires, tens que vir un día por aquí ou a voltas co prato, cando estés por aquí. Vou si repites a primeira, o barrio de Pamplona onde vivo eu. A ver. Como se chama? Bustinchuri. Bustinchuri. Moi ben. Vamos aí! Tens que vir. Tens que vir. Un bico grande, gracias por chamar.
Graciñas, que eres casco. Hasta luego, chao, chao. Chao, Parabéns ata logo. polos 50 euros. Vamos alá. Rosa de Brión xa probou as dúas recetas, así que... Rosa, despois de catar estas delicatessen, quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Julio. Xulio Mato! Coa col lombarda incluída, Coa col lombarda incluída. Señoras, señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, co telexornal serán. Vémonos mañán con máis receitas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao!